Bos días. Hoxe imos celebrar con uns días de retraso o día dedicado a unha gran figura das nosas letras, Rosalía de Castro. Ademais, coincide que dentro dunhos días, o día 21 é o Día Internacional da Poesía, así que que mellor forma de celebrar este día que coa gran poeta Rosalía de Castro. O pasado 24 de febreiro celebrouse o 180 aniversario do nacemento de Rosalía de Castro, figura representativa da literatura galega. Foi unha figura coñecida como gran defensora da muller e do pobo galego, ademais de ser a primeira muller en darlle uso literario ao galego, lingua marxinada socialmente naquela época. Follas novas e Cantares gallegos son os dous poemarios máis importantes de Rosalía. O audiovisual que imos ver a continuación consiste, en primeiro lugar, nun especial recitado de poemas de Rosalía, e despois oiremos catro versións musicais ben distintas do mesmo poema, A xustiza pola man. Rosalía é iniciación. Vento. Sonata. Exemplo. Escoita, os alguaciles andan correndo a aldea. Mais como pagar como se un non pode aínda pagar a renda? María, se non fora porque hai un dios que premia e que castiga, eu matara eses homes como mata un raposo a unha galiña. Daquelas que cantan as pombas e as frores. Todos din que teñen alma de muller. E eu, que non as canto, virxe da paloma, ai, de que a terei. Cala, carneiro, non o ves na porta de quen ben quero. Corvos, non voedes por riba do sobrado onde está enfermo o teu resplendor. Compaña, vaite, non lle poñas medo. Que ten o mozo? Ai, que terá? Ponme agora unha cara de inverno, despois na fiada sonrisas de tal. Quer que baile con el no muiño, e aló pola vila nin fala quixais. Que ten o mozo, pois? Que terá? Unhas veces canciño de cebo, por onde eu andare seguíndome vai. Nin hai sitio donde eu non atope un brás con cirolas e os zocos na man. Ai, que mociño! Ai, que rapaz! Pois dáballe, que collía polos huevos, que máis dunha seguro que merecía. E con todo o cariño, pois, fixemos esta versión de A xustiza pola man, así que a ver como os parece. Aqués que ten fama de honrados na vida roubaronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxéronme en tías. Pedra deixaron en onde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas, ao raso cas lebres dormín nas campías. Botáronme tanta brancura que eu tiña, botáronme sume nas galas un día, a roupa de cote puñéronme en tiras, sin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas coutiñas, ao raso cas lebres dormín nas campías, meus fillos morreron coa fame que tiña, quedei deshonrada, amucháronme a vida, fixéronme un leito de toxos e silvas. Aqués que ten fama de honrados na vida roubaronme tanta brancura que eu tiña, botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puñéronme en tiras. Sin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas, ao raso cas lebres dormín nas campías, meus fillos nos anxos que tanto quería. Todos estes poemas musicalizados de Rosalía de Castro. A miña compañeira Lúa vai vos explicar en que consiste unha actividade que organizamos, unha puxa. Esta actividade consistirá no recitado de poemas de Rosalía de Castro aos que se lle establecerá un tempo límite dependendo do seu tamaño e complexidade. As persoas que queiran participar deberán de maneira ordeada ofertar unha marca de tempo na que se vexan capaces de recitar os poemas. As normas da poxa son recitar con claridade e un tono de voz alto, guardar silencio durante o recitado. Esperemos que o pasedes moi ben e participade. A ver, empeza. Xa. Unha vez tiven un cravo cravado no corazón. Carabel maldito, que sae con 40 segundos. Quíxente tanto, meniña, tívenche tan grande amor, que para min eras lúa, branca aurora e claro sol. Xa. Dicín, soy a mía tea, sembrei soia o meu naval, soia vou leña por leo ao monte, soia veixo arder no lar. Vendéronlle os bois, vendéronlle as vacas, o poto do caldo e a manta da cama. Vendéronlle o carro e as leiras que tiña, deixárono soio coa roupa vestida. Daqueles que cantan as pombas e as frores, todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto, virxe de paloma, ai de que a terei. Daquelas que cantan as pombas e as frores, todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai de que a terei. Daquelas que cantan as pombas e as flores todos din que teñen alma de muller pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai de que a... A ganadora é Paula. Aló nas tardes serenas, aló nas tardes caladas, fanse máis duras as penas que nas brandas alboradas. Vaite noite, vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo, co teu rostro que sorrindo a sombra espanta. Canta paxariño, canta de ponliria en ponla, que o sol se levanta polo monte verde, polo verde monte, alegrando as ervas, alegrando as fontes. Xeiro cava xigante pensamento, cava un fondo burato onde a memoria do pasado enterremos. Cava lixeiro, cava xigante pensamento, cava un fondo burato onde a memoria do pasado enterremos. A terra cos difuntos, cava, cava lixeiro, por lousa darás ao negro olvido, a nada lle darás por cemiterio. Cava lixeiro, cava xigante pensamento, cava un fondo burato onde a memoria do pasado enterremos. A terra cos difuntos cava, cava lixeiro, e por lousa darás ao negro olvido e a nada lle darás un por sentimento. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando máximo que es ida, no mesmo sol te amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Cada noite eu chorando pensaba que esta noite tan grande non fora, que durase e durase antre tanto que a noite das penas me envolve loitosa. Mais a luz insolente do día, constante traidora, cada amañecida penetraba radiante de gloria. Campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades, e das entrañas me doio. Vos oio tocar campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades, e das entrañas me doio. Dóime de vos ferida que antes tiña vida inteira, e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron os que dalo me trouxeron, os que dalo me roubaron, non me roubaron traidores, hai uns amores toriños, hai uns toriños amores. Cando vos oio tocar campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades e das entrañas me doio. Agora os nosos compañeiros interpretarán Negra Sombra, cantada por Ángela Alba, Adiós Ríos, Adiós Fontes, cantada por Primeiro de Bach, e Campanas de Bastavales, por Ramón e Xesús. E cantedes a última. Negra sombra que me asombras.